Hoxe en día existe un pouco de alonxamento entre a poboación do rural e a poboación do urbano. Nos creemos como labregas e labregos que un bo acercamento da poboación urbano ao rural é ir aos mercados locais que existen nas distintas cidades que hai por Galicia. Nel se poden falar cos labregos e labregas das súas situación, das súas problemáticas ou das súas alegrías e certezas no rural. É moi importante a concienciación de consumo local, consumo de tempada e tamén de produto agroecolóxico, de produtos que están producidos de maneira sostible e de maneira limpa. Por eso, o acercamento aos mercados locais permite que a cidadanía rural, que cada vez teñen menos familiares no rural, podan seguir tendo ese vínculo que antigamente o tiñamos todas. Como mercados locais, hai mercados autoxestionados, como pode ser onde nos atopamos hoxe, en Santiago de Compostela, en Belvís, que todos os martes pola tarde, que somos produtores que nos autogestionamos como mercado, e que producimos eso, solamente traemos produto propio, de tempada e agroecolóxico. Tamén outros mercados que hai, que sí que están máis apoiados pola administración e están fomentados pola administración porque os xestionan eles, son as plazas de abastos, que tamén aí van moitas labregas e labregos a vender os seus produtos de maneira directa. No, a venta directa é unha opción para obter produto fresco, de calidade na túa casa, pero últimamente se está perdendo o hábito de mercar o produto fresco e ir ás grandes superficies, xa unha vez que faz a compra de outros produtos básicos da casa, se está facendo a compra tamén do produto fresco, que moitas veces fresco pois se pode ver que non é, non? Moitas veces os produtos levan moitos días de cadenas de frigoríficos, de cadenas de frío, onde os produtos van perdendo as súas propiedades. E coa compra directa, directamente aos labregos, ti levas o produto como se foras ti a apañar o produto a túa horta. Bueno, como se a horta fora túa. Un dos motivos de mercar produto local tamén é para loitar contra o cambio climático. Os produtos que se venden nas grandes superficies son produtos que suelen vir de moi lonxe, con unha gran pegada de carbono nos seus transportes e tamén nas súas produccións. Cando son convencionales, por iso é moi importante consumir tamén produto ecolóxico, agroecolóxico. E cando estás mercando local, é un produto que ven a 50 km ou moi próximos a túa casa, entón a pegada de carbono é mínima e ademais o tema de producción ecolóxico, todo o consumo de derivados do petróleo non existen, entón o impacto para reducir os gases invernadeiro é menor.